A través desta iniciativa totalmente pioneira, o Concello crearía unha bolsa municipal de locais comerciais baleiros, para posteriormente, cun concurso aberto, conceder os premios Emprendeco Pobra. Estes galardóns consistirían en facilitar que os emprendedores que desexen abrir un novo comercio na localidade poidan facer uso destes espazos de xeito gratuito durante un ano. Estes comerciantes contarían ademais co apoio económico para asumir os custes iniciais da posta en funcionamento da actividade, así como con asesoramento de cara a mellorar a súa viabilidade empresarial e optimizar as posibles sinerxias coa administración e outras entidades comerciais e asociativas do Concello e da comarca. Consiste en incentivar novas aperturas de negocios vinculados ao sector comercial. O Concello e este programa donde se diferencia é que se vai poñer unha bolsa de locais donde o aluguer o asumirá o Concello para que podan emprender ese negocio. E ao mesmo tempo van a ter un acompañamento durante un ano dunha asistencia técnica, se van a facer actividades de promoción e se vai a lanzar un concurso donde se premiará a esa iniciativa que ten que montar. Incluso un dos premios vai a ser pois económicamente axudarlle para esa nova apertura con toda a tramitación ou o que necesite para abrir o seu negocio. A posta en marcha desta iniciativa tería un investimento duns 100.000 euros, que o Concello agarda poder recadar a través da solicitude dunha subvención nominativa a Deputación, duns 80.000 euros, sendo a cantidade restante asumida con fondos municipais. Estamos moi ilusionados, é un proxecto que, como digo, é pioneiro e, temos que estar constantemente transformando, pero aínda que vamos a solicitar e presentar a solicitude para leválo adiante no ano 26, si é certo que durante todo este ano xa estuvemos traballando e xa estuvemos avanzando bastante, xa casi temos, por exemplo, as bases de como teñen que ser a bolsa dos alugueiros e, estamos moi ilusionados con que isto sea un revulsivo, un incentivo para que xente poda ver a Pobra do Caramiñal como unha vila onde emprender o seu negocio.